Outra vez, pode ser un equilibrio natural, de feito, o mercado autorregulándose, o tema é os de arriba tiñan a jofaina e os de abaixo estaban fatal. Agora levamos a jofaina abaixo, os de arriba van a estar fatal, pasado un tempo poñerán un cartel no gremio de aventureiros para que alguén vaya a Vilabaixo e robe, entendedes? Sí, Isto en realidade é unha máquina de dedicar cartos infinito para nós. hasta que se entere. Chegamos a Vila Baixo, charlamos un pouco coa xente, descubrimos as intricadas e entrelazadas historias da vila, conocemos a Herminia, en a que me preguntaste o nombre, conocemos ao alcalde, en a que me preguntaste o nombre, conocestes ao chaval que rechaza o poliamor, ainda que non me preguntaste o nombre, e conocemos a un señor de despedida de solteiro que levou unha porra ao que dislocaste esa mandíbula, pero non te preguntaste de su nombre. Nos la suda. Pero que non é mandíbula rota ou algo así, non? Dislocada. Eso. Sabedes que esta vila, pois, cada domingo ás 12, unha persoa ao azar se convirte en pedra. Sabedes tamén que había un crego que axudaba a desconvertir, pero que algo pasou, acabou estos collóns e abandonou a vila para, de momento, non volver. O alcalde pideu dúas misións, 2,5. A primeira, acabar con estas especificacións. A segunda, que volva ao crego. E a terceira, que se durante o camiño conseguides facerlle mal a Vila Arriba, tedes un extra na paga. Que queres saber? Eloi. Imos a mirar arriba, non? Crees que de paso manda aquí este bichito que teño en busca do rastro de don Anselmo? A ver polo menos que está facendo. Non vai ser que, por exemplo, que se estea morto ou calquera outra cousa. Sí. Sí? Soa ben, sí. ¿No? Sí. Podo mandar o bichito? Podes? Entón, mandar o bicho e nos mentres ir a Vila arriba. O que pasa é que sabes que unha vez te separas máis dun kilómetro do bicho, perdes a conexión Eu podo quedar mental. aquí? Non. Porque estades priorizando que vayamos primeiro a Vila de Arriba antes de falar con... Sí, porque non sabemos onde está. Pode Vale. estar a 5 kilómetros, a 6, a 3. Vila arriba está 2 horas, eso sabemos seguro. Vale, Ok. vamos a Vila Igual Arriba. non sei por estar en Vila arriba. Home, podo mandar igualmente o bichiño. Que tal, non? Logo volvemos para arriba e cando me marco o detector que estou preto do bicho, pois xa sabemos que xa podo contactar con ele e nos dinos exactamente onde está. Tamén podes mandar ao bicho seguir o rastro de don Anselmo e que despois te vai a buscar a ti, chopa. Si, non, Claro. podo facelo, claro. Pois mandan o bicho, non? Sí, E queres mandar ao teu bicho con el para que sean 2 bichos en vez de un. Vale. Pero por que todo Que Vila forma? son bichos aquí? Teñen os vosos bichos. Veo unha lebre Unha lebre. blanca. O meu é un hámster. E ten un hámster. Pois aí van. Vedes como unha lebre e un hámster van seguindo o rastro que a vosa compañera Loi detectou, como de don Anselmo. Vuela. Vuela por el Pero aire. como é igual unha lebre? Unha maneira de falar, vale? Aquí, eu non sei pillaras, eu son moi literal, A mí non me veñas con metáforas. Pues, Aí yo full. corre muchísimo. Salta. Salta casi voando. As vosas mascotas abandónanvos e siguen o rastro que indicaches que pode ser de don Anselmo. Cando vos vos dirixides a abandonar a vila, camiño a Vila Arriba, acércase correndo un rapaz que non conocedes. Boa, neno, que hostias! Increíble, mira, tío, que me molou muchísimo o que fixeches. Aparte, xusto lle destes aos que están na miña lista de darlle. Mira, tronco. Aquí tes un amigo para o que che faga falta. Ponche por detrás. Vedes, pero que ven un chaval con unha pinta de fumeta bestial, Sí. que se cree mellor amigo do monxe e lle dá unha corda de color azul brillante. Para tender la ropa. Perdón. Moi ben, chaval. De nada. Pregúntale para tomar a corda. Fálame sempre. Salúdame sempre. Vaise. O chaval como veu vos, pois.
abandonades a vila, dirixíndovos cara a Vila Arriba. Esta vez o camiño é un pouco máis sinxelo porque está señalizado. O que vedes é que debe de haber algún tipo de rivalidade entre as vilas porque hai como bloqueos para evitar que poidan pasar carros e demais e tens que andar como saltando troncos tirados, tal, que claramente están postos así a mantenta, non é que queres un árbore. Hai uns troncos que están bloqueando o camiño porque parece ser que Vila Arriba e Vila Abaixo teñen bif de algún tipo. Vale. Camiñades durante unhas oriñas e o cambio, a diferenza cando vedes Vila Arriba xa ante vos respecto a Vila Abaixo é Vila Abaixo era unha vila pequenina e cuca onde se notaba que os seus habitantes que tiñan amor, pero tiñan máis amor que medios, entón pois estaba cuidada pero non había exceso. Xa o camiño de entrada a Vila Arriba é distinto. Empezades a ver que cada poucos metros, como cada 10 metros ou así, empeza a haber temas altamente ostentosos. Primeiro hai como dúas gigantescas estatuas que parecen de ouro coas súas espadas entrelazadas como facendo un arco polos pasados por debaixo. Despois hai un literal arco do triunfo polo que pasades por debaixo. Según vos ides acercando vedes como, pese a que a arquitectura e a disposición parecen similares ás de Vila Abaixo, como se fosen dúas vilas cortadas polo mesmo patrón, aquí agora hai casi rascacielos de pedra e monumentos e brilli dorado. Son católicos. E chegades a Vila Arriba. O camiño cara a Vila Arriba desemboca na praza principal. Unha praza ostentosa que parece estar preparándose para algún tipo de evento. Están poñendo un catering exterior e pouco a pouco pois vedes esos camareros e traballadores como van colocando as mesas, vestíndoas e demais. A diferencia é que non vedes moito habitante e non vedes ese ambiente de camaradería que está presente en Vila Abaixo. Non me que ben que chegamos á hora da comida, non? Estás para a hora da cena. Ah, pois para cenar. Para cenar, pero non hai xente na rúa. Aquí, este camiño, Vila Arriba estaba como diseñada para parecer un embudo. Entón, o camiño que vos foi traendo foi como facendo embudo, desembocando nesta plaza, como obligándovos a chegar hasta aquí. E hasta aquí, vedes xente, pero aquí están ahora mismo exclusivamente o servicio. Bueno. Ademais, unha cousa que chama a vosa atención é que os servicios non son humanos. Parecen ser algún tipo de criaturas sin mente, feitas de barro, que algúns de vos nos recordan a ese golem de terra que usaba o gremio como prueba de iniciación. Entón, fala. Son criaturas que parecen sin mente, que van movéndose mecánicamente colocando as cousas. E os is. A que viemos a este sitio? A preguntar sí, non? que disputa teñen cos de Vila Abaixo. E O por que asunto- teñen carto? Claro, o asunto era que resulta que canto máis pobres se facían en Vila de Abaixo, máis ricos se facían en Vila de Arriba. No, ao revés. O sea, ao revés no. Cando empezou a petrificarse Peña, Perdón, hai que Enseguida, confundir arriba arriba con empezaron a ter abaixo cartos. porque están ao revés situadas, vale. Eso é. Pero, empezaron a ter cartos. pero iso non é o que No, dice outra cousa. Ah, A ver. Dende a paz e a tranquilidade, quero que me aclaredes outra vez que é o que temos que facer nesta Vale. vida. Temos que decir. Primeiro preguntaría se hai festa. E logo preguntaría como é que hai tanta bonanza nesta vila. De onde salen los dineros? Vale. A quen explotan? Creo que deberíamos buscar algún sitio no que, novamente, algún sitio tipo taberna, Sí. e ver qué pasa. Como respondendo un pouco ás vosas inquedanzas, vedes vir por detrás de vos, por o camiño no que trachedes, un par de golems de estos, portando un diván e sobre o diván un señor reclinado comendo unhas uvas. Que cando vos ve, miravos sorprendidos. Non esperábamos visita esta tarde solleira de sábado.
Non tiñamos pensado vir, pero estes desgraciados de Vilabaixo acaban de romper a roda do noso cadro porque non saben conducir. Sí. E dígolle, non podes voltarte atrás aquí, non ves que está sinalizado e di... Sí. Non hai que se vai esperar dos vilabaixáns, ao final cada un pois ten un límite marcado polas súas condicións socioeconómicas. Non saben mellor porque non tiveron oportunidade. Pero non vos preocupar, aquí sodes todos benvidos. Credes unhas oviñas? Wow. Oxe, Mira, unha pregunta. Señor. Que estás de vencerme? Eu son o alcalde de Vilarriba. Estou aquí comprobando que os preparativos para mañá todo este demora. é curioso que sei lo que coma as uvas que teña papado o outro. No, este... Ok, é algo importante. Este está esculpido como se fose unha estatua grega. Wow. Fixe un pato co demo. Aparte, Está feo. A miña condición de monxe pacifista. Pero que Eu creo, Si facemos- que se facemos iso poden equilibrarse outra vez. Pode ser un equilibrio natural, de feito, o mercado autorregulándose. O tema é, os de arriba tiñan a jofaina e os de abaixo estaban fatal. Agora levamos a jofaina abaixo, os de arriba van a estar fatal, pasado un tempo poñerán un cartel no gremio de aventureiros para que alguén vaya a Vilabaixo e robe... Entendedes? Sí, Isto sí. en realidade é unha máquina de cartos infinito para nós. Hasta que se entere. Non teño por que ter. É unha decisión Demasiado, complicada. É unha demasiado. decisión complicada. Eu faría o seguinte, que primeiro hai que averiguar como cojones se usa a jofaina, xa para empezar. Despois, iría a Vilabaixo, ás 12 da mañá pediría o desexo para que todas as persoas que se transforman en pedra se convierten en humanos outra vez, Pero non sabemos como pedilo. pero por eso primeiro temos que descubrir como se fai. Vale. Foi o primeiro que dixen. E se alguén entra ahora no pueblo para preguntar como é o ritual, porque foi algo que non lle preguntamos ao alcalde. Claro. Pedimos un rescate. Como? Rescate de jofaina, Es un bolso moi raro. Es como uns valores moi extraños. Sí, eso non. Eso foi un desliz. Non dixen nada, pero... Pois vamos a facer iso, que... Quen entra a preguntar? O Quen... meu xervo. te sirve fantasmal invisible solo falar contigo. Ah, de verdad. Isto está fatal pensado. Pero podes te transformar en quen queiras. Sí, podes disfrutarte. Para que servía o Insight? Para saber se quen te está falando está con doble intención ou se está mentindo. Non podemos facer algo rollo de investigación, historia ou algo así coa jofaina para ver se... Unha arcana. Vale, entón tiro un dado de 20... Ah, claro, que sodes todos máxicos, podedes ver cousas. Vale, desde a jofaina 13. dedicas un ratiño a analizala. Ves como claramente unha jofaina dos desexos, pono como bordado en letras arcanas e cando miras por detrás pon que ten un efecto secundario que é transformar a alguén random. Pon os en pedra. efectos secundarios, pero non pon modo de uso. Ti sabes, conoces que hai un druida bastante poderoso que vive cerca de aquí que pode ter algún tipo de conocimiento destas mierdas. Vos dedicades un ratiño a estudiarlo con ese 13, viches eso, pues, claramente mágica, claramente o que estabades a buscar, claramente ten uns efectos secundarios que encaixan co que viches en Vilabaixo, pero non eres capaz de... Hasta aí chega o teu conocimiento mágico da escritura da jofaina. Entón, nos toca ir a buscar o druida. E o Anselmo non saberá se el curaba a xente que estaba en pedra. Pero de Anselmo estamos esperando que vuelvan os bichos coa información. Vale. Por momento, Que sabemos dos bichos? No, me entiendo, non volveron Nada. novos. pues, vou buscar o druida. O druida. O druida sabes onde vive. Ah, pues vamos. Dámosle huevo. É do mismo círculo que eres ti. De feito, pois, foi como un mentor, un guía, vive aislado nunha cabaña con vistas ao val, non lonxe de aquí. Vamos á cabaña do maestro.
Moi ben. Como se chamaba o maestro? Ahora conocemos. Supostamente, Fixeron con Bali. supostamente se o Como se coñezo. fixeron ca Cofai? Jofaina. Cofai. Non sei Como se fixeron eles inicialmente? Claro. Podes preguntarlle tamén ao meu compañero. Non é importante eso. Ti conócelo? Vos non. Ela vai vos contando sobre un druida místico e poderoso que foi o seu mestre, que sabe moito de maxia e non sei que. Vai vos levando. Chegades a unha caballiña rodeada por setos de boj. Moi ben cuidados, moi lozanos, moi verdes, toda a súa casa parece feita de musgo, super cookie, as plantas están en flor, todo no seu punto óptimo. E vede salir a un señor apenas de medir 1 metro de altura, a barba tan larga que lle chega hasta o chan e se vai tropezando cómicamente con ela, acompañado de un pato, unha oca blanca que vai. E cando volve ve a Aloy. ¡Aloy! ¡A mis brazos! E vai correndo, tropezase ca barba un par de veces, como dá un par de volteretas despois de tropezarse, e salta aos teus brazos, enjánchase. ¡Perdame voltas! Ojalá poder moverme máis. Cae, vai ao con da el, usa como a cabeza da causa de bastón. Non. Son o druida lechuga. Que vos ofrezo? Amigos da Aloy, amigos meus. Maestro Leituga, vimos de Vilar da Riba. Oi, lá arriba. Que hai un misterio aí que non damos solucionado. Por que son tan creídos? Ese é un bo misterio. Sí, parecen bastante gilipollas e solo coñecimos ao alcalde, non sei como serán o resto. A ver, eu é que non podo usar esas palabras, Pero son os normales de todo. Entón, estábamos ali investigando e atopamos esta jofaina. Oh, gracias polo regalo. Adiós. Que? Non era para min? No, Ahora está mi mano. Santa Rita, que te enseñei a Aloy? Santa Rita. Podía intentar coñela así. non Sí, se claro. pode Lo que se da también se quita. Tira de un xogo de mans a ver quen lle quita antes. Tirando de 20 e suma de xogo de mans. No ve. Catro. Más que. Intentad escoller os dúas e foi como lo que se da non se quita. podo facelo eu tamén. 14, Mais? máis 2. Aloy. Bueno, que queredes saber? Da igual. Maestro, viñamos a facerlle preguntas, non a que nos roubaste. Era un regalo. Cando alguén vai visitar a alguén, Aloy, que te enseñei. Pero regalamosche outra cousa. Dime. Cartos. Cartos non cartos. Coño. Boa, que río unha jofaina ahora mesmo. Boa, que falta me fai. Logo negociamos isto. Deixémolo para despois. Volvestes unha urbanita. Aloy, antes non eras así, antes molabas. Que cruce, maestro. Que queres? A ver, que vos podo Queremos axudar? saber... Queres comer algo? No, Ah, no. Sabes o chiste do hombre entre dos vallas? No. Vaya, hombre, vaya. Sempre cachaba con él. Ves a oca tamén. Cabrón. Queremos... Pero que son as vallas? Máis leituga. As vallas. Vedes? Sabedes que alimentan e curan. Grazas. Vale, sí. Vos vedes que eu tive que aturar para aprender? Aloy, respeta aos vellos. Casi está baixinha como un niño. Que? E queríamos saber como se usaba a jofaina. Pa que? Para facelo ben. comprender o proceso. Ai. Para facelo ben ou para comprender? Ambas. Que mal mentides, judías, que mal mentides. Para facelo ben e comprender. Vou me fiar do chavales, de que me ten unha pinta de expresitar. Para que credes a... Mensaje telepático. Que lle digo concretamente, porque hai dúas respostas aquí. Queremos saber como funciona, queremos saber como utilizala, e máis ou menos o mesmo. Queremos saber as máis cousas. ¿Cómo funciona? Porque si sabemos cómo funciona, vamos a saber cómo Esa utilizarla. lle pregunta. Queremos saber como utilizala. No. E No, non. para facelo ben, estaba ben. Para facelo ben. Vale. Para salvar vidas. Eso es. Iso é un... Bueno, para facelo ben. Vou dicir para facelo ben. E
contar con que a ambigüedade da proposta non le vea ninguna consecuencia inesperada. Queremos saber como utilizar a jofaina para utilizarla da forma correcta a como estaba creada originalmente para a súa función. Palabras non son o seu, Non, Mira, o último que veo díxome enséñame a usar la jofaina para proteger ao mundo da devastación. E dixen, bueno, parece algo noble. Vamos. Como tal? ¿Qué? Era un teen rock que chamabas. Ah, Hasta la A ver, deixade má. A jofaina. Home, pois senón como vos vou explicar? déixala, confía nelo. Maestro, por favor, compórtese con a jofaina. Ah. pode ilustrarnos como se fai con unha jofaina normal? Bueno, Unha rompa. Que hora tedes? 2 menos 20. No xogo. Súper descontextualizado. Saliendo, En plan- vale. Que este cabrón nos pide desde esas 12 y nos jode. No, que ainda é noite. É noite, é noite. Vale, É vale. noite do sábado. Vamos allá. Que sepades que podes pedir un deseo por semana e ten un efecto secundario, vale? Convertes entre en pedra. Grande. Ten un efecto secundario que te lle pida. Pillos de... Ten que ser malo, eso sí, non pode ser bo. O efecto secundario ten que ser malo. entón sí que deberíamos leválo a... E como nos minteu? Si estaba eu sugestionando. Porque non desexaron. Ese non foi o desexo. O que estou vendo é que en realidade sí que tería bastante sentido por unha cuestión de xustiza e simetría que leváramos a jofaina a Vila Baixo para que eles podan devolvela. No, no. Temos que devolver os que están en pedra á normalidade e destruir a jofaina. Estou de acordo. Cabe ben o chaval este. Eu tamén estou de acordo. Eu prefiero tamén. Vamos a enseñar a usala sobre positas esa tentación. Home, gracias. Entón, o que pasa é que escanciase un pouco. Parece que ainda lle quedan unhas horas para volver a estar útil, Eu vamos a enseñar, mira, colle a jofaina, quítala así un pouco e vértela a agua. E a jofaina que ti sabías que estaba vacía, porque levastes na grupa e non che queu, e ti sabías que estaba vacía, porque tú estes na man e miraste, empeza a verter agua. Vai. E empeza a verter un fío de agua que vai brillando, sacando brillos plateados da luna que empeza a aparecer no ceo nocturno. Cando cae a agua, empeza a formar unha pequeniña charca. E cando a charca está formada, o druida solta a jofaina que queda sostida no aire como facendo unha fonte. Ahora, se estuvese lista para ser activada, daqui da agua iba a salir unha criatura que vos iba a decir: cal é o voso deseo e cal é a vosa penitencia. E vos decides: o meu deseo é bla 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 e a miña penitencia é tirra. E xa está. Colla a jofaina, apágase todo o misticismo, toma. Con sentidiño, Fácil, sencillo, para toda a familia. Mire, maestro. Sí. ¿Usted sabe cómo destruir esta jofaina? Sei, ¿Podríais indicarnos cómo hacerlo? podemos. Adiante. Non queres pedir un deseo antes? Sí, vamos a No, pedir... no, no, dinos como, e logo xa destruímos cando nos vexamos. Que a ver, sodes uns chaiñas, teño que axudarvos. Mira, temos que ir aquí a unha cova que temos onde entrenábamos a loia corta. Ten unha cova aí moi guai que hai aí detrás. E detrás facemos un ritual. O que pasa é que ao destruir a jofaina vai salir a criatura que está dentro. Hai que matala. ¿Por qué? Porque se non foi outra jofaina. E volta a empezar. Pues entonces... Vale. Ademais, ti non estaréis enfadadas se che rompen a casa. Igual é mellor... Isto é unha conversa entre nós, no con maestro. Igual é mellor deixar a jofaina a cargo do maestro. No. No, la tentación, Aloi. Mira, pero por que non pedimos noso desexo? Hai que pedir o desexo de Esta destruir a de, jofaina. de liberar a xente que está de pedra. Sí. E a consecuencia... En consecuencia, Pois unha, lo que sei, por exemplo, que te volva feo. Que os de... volver feo alcalde de Vilarriba. No! Vale.
Vale. Sí? Non sei se chega a ser unha consecuencia como tal. Estes son feos todos. Iso A podemos ver, discutirlo cando nos piden. Vamos a Cando nos digan. centrarnos. Non vamos a empezar aquí aplicando aí do talión, vale? O sea, vamos a ir pouco a pouco. Da igual. A mí, con que unha persona sufra a consecuencia, me vale. Eu que quero que a xente de Vilabaixo este ben, todo chill. Xa jodemos os de Vilarriba, quitándolle a jofaina. La vida está en paz. E non crees que poderían aprender unha valiosa lección porque son moi superficiais e dan demasiada importancia á beleza cando poderían ter que aprender a apreciar outras cousas. Non Pero- van a aprender nada. Se facemos Son iso, ricos. non necesariamente os de Vila de Abaixo van a entender que tiveron que os perxudicamos. Xa ves, tío. A ver se están todos pues feos de repente. Eu quitaríalle eso 50% Da riqueza. da riqueza. Pareceme xusto. Ou todas, xa que estamos. Pero estamos intentando ser... Pero incluso quitando o 50% van ser máis ricos que os de arriba. Vale, pois quitamos eso. Entonces vai seguir habendo unha diferencia, claro. Non van a ter a jofaina para Tamén dixeron que xa non utilizaban cartos dentro da vila, pero o que sí que está claro é que para eles é moi importante. Desfacer todos os desesos que fixeron os de Vila de Arriba. Vale. Ok. E o castigo? Ese é o É castigo. ese o castigo. Claro, non é o outro. O outro é o desexo. O desexo é salvar a xente que está petrificada e O castigo, o castigo desfacer todos os é deseos que facer pediron todo os o de que Vila de fixeron os de Arriba. arriba. Sí. Estamos de acordo. Igual vale, Sí. Non sei se valerá eso como castigo, chicos. pero que non lo diga o bicho ese cando saia da... Pero temos que levar un plan B. Se non vale Que ese se están feos todos na vila. Feos, feos, feos. E podemos, Deformes. igual podemos pedir que se conviertan en pedra durante un período determinado de tempo. No para siempre, pero feo. Chavales, digo o de lechuza. Eu non quero cortarvos o rollo, pero a penitencia tenlle que afectar de alguna forma ao que pide o deseo. Pero tiene afectado os de arriba que os de abaixo se convertan en pedra. Eso que te está dicindo a Loiña é que igual é un de Vila abaixo que está pedindo deseo polos de Vila arriba. Un infiltrado. Plot twist! Non ten sentido ningún. Sí, sí, ten todo o sentido. Ten todo o sentido. É dicir, hai alguén en... Alguén de Vilabaixo que se Alguén de pone Vila arriba abaixo e foi pa Vila arriba. Era o clérigo E que odiamos. o prezo que paga é pois fastidiar os seus veciños. Entendo, a súa familia, os seus... Credes que pode ser o clérigo que deixou unha nota dicindo Pero non, danos igual, porque nós o que temos que facer é pedir unha penitencia que nos perxudique a nós. Por lo tanto, A mí non me importa perder unha perna ou algo así. Si hai que sacrificarse. Un pau de pista. E con mellor ese non é o punto. A mellor non somos nós que temos que utilizar a jofaina. No mellor podemos obrigar a alguén a pedir o desexo por nós. Claro. Joder, é que ser retorcida. A mí non me metera, obligar a alguén... Claro, a coafetado sexa outra persona. Podemos encontrar o que pediu os desexos orixinais a pedir un desexo que afecte a él. O que hai que encontrar é o infiltrado. Barra infiltrada, barra infiltrado. Temos un problema. Temos que volver a mirar de arriba Non nos dá tempo. a falar co alcalde para preguntarlle que é un infiltrado. É que o alcalde non sabe quen é o infiltrado. Sí, porque antes recoñeceu que tiña infiltrados. Temos que facer todo isto antes das 12 da mañá. na tua cara dixo, xa. Sí, dixo. Antes das 12. Que hora é? Que hora é agora? Do sábado. É noite do sábado. E Non- se te non hai reloj recollites de- en Cóndor, Pero é noite. Creo que non podo coller animais que No. volen. Temos que sacrificar algo nós e manter o plan como tiñamos hasta agora. Que sí, que non sei unha perna, dona igual. Que alguén me cure, claro. Sabes, que Ah. tampouco vou a desangrar. Podes te autocurar. O do meñique. Alguén ten que sacrificar a súa maxia. non veo, claro, que estou facendo, va. Ti non tes maxia, iso é a única forma de resolver esta ecuación sin que ti teñas que sacrificar nada en ningún suposto. Eu teño, Cabrito! Pero por que estamos enredados se xa prefiero unha perna? eu teño maxia. Pois sacrifica a ti. Sacrifico a miña maxia. Vale, genial. Guau, ok. Noble.
Ala, pois, vale iso, señor Leituga, ou... A mí non me preguntades que non o sei nunca. De todas formas, temos que volver igual a Vila de Arriba, a falar co alcalde, a preguntarle que é infiltrado. Por qué? Non sei. Temos que pedir o descenso e destruir a Jofaina. Vale. Nada máis. Vale, pero hai que esperar mañá ás 12 para facer o desexo. Podes dormir aquí, home. Pode apuntar algo, iso non perjudica aos de Vila Arriba máis que por quitarlles a Jofaina. E non sabemos Esas nada son da ricos, Liga. guapos. Xa non pode pedir nada máis. Se acabou el chollo. O sea, que eles conseguen non ter ningún tipo de consecuencia para todo o que fixeron. É verdad. Sí, sí. Temos que prender fuego a Vila Arriba. Entón sí que temos que falar co... Que? Que dixe iso? Prender fuego Vila Arriba me gusta, a verdad. Tenemos que ver. Podemos, como cando remate todo isto, volver a Vila de Arriba Emborrachar. e empezar a repartir. Non sin tendor. Non sin dendor. O alcalde non. A ver, vamos a centrarnos. Tampouco temos necesidade de estar superior a ninguén. Vale. Non sin dendor, isto... Eu sigo pensando que o mellor é atopar infiltrado para que ese infiltrado sexa sugestionado a pedir. Non podo. Se mañá xa podes que outro día distinto. Da mañá, verdad. Sugestionar a ese infiltrado a solicitar, o sea, a desexar, perdón, que soy. Siga, que desfaga o Pois que sí, fixo. facer a movida que fixo e joder un pouco os de Vila Arriba. Pero é que iso, entón, vai seguir tendo consecuencias para os de abaixo. Porque el mesmo. Canto tempo temos para raptar o infiltrado? Entón obligamos ao alcalde. E se raptamos ao alcalde que ten unha perna rota e non pode escapar. Tiña unha perna. Obligamos Odio ao este tío. alcalde. Obligamos ao alcalde a Sí. pedir ese desexo e destruimos a Jofaina. Ese é o plan. Sí, Sí? sí. Sí? Como obligamos ao alcalde? Obligamos ao alcalde de Vila Arriba ao alcalde. Eu sugestiono para que colla, pida o desexo de que enmende todos os daños que fixo. Entonces, o propio afectado vai ser o alcalde. De Vila Arriba, perxudicando Vale. a Vila Arriba. De acordo. Si vos decidides como equipo que temos que facer iso, acepto. Vale. Tampouco te veñas. Descansamos agora esta noite Claro. e mañá madrugamos para ir ata... Pero madrugamos. Non temos De tempo, arriba. deberíamos ir xa. Hai tempo para comer. A ver, Hai tempo para Pensa un comer. segundo, ata que estés o día seguinte esta señora non recupera o seu hechizo. Ten que dormir. Vale. E comer tamén. Hai tempo para comer. Teñamos Queredes unha que lechuga? comer. Lembra vostede aquelas lentellas tan ricas que facía? Non, queredes unha valla. Eu non vou cociñar. Este señor vai... Damos unha valla facemos para todo o día. Tiña. Toma a valla, toma a valla, toma a valla. Toma a valla, niño. E a miña? Ai, mira. Eu sigo lle topando aí fisuras ao plan. Eu tamén, pero... Cale a fisura do plan, cale a fisura. A ver. A fisura do plan é que non sabemos quen é o topo. Pero non nos da De igual. que? Non sabes que no topo, non sabemos onde vai estar o alcalde. Non, vámonos levantar ás 6 da mañá. O alcalde díxonos que os pluses económicos íbamos a topar. Se atopábamos locura, non é? E si judíamos aos de abaixo. Os de arriba. O descenso mellor que non o pidas ti. Parece ben. Pero, claro, me refiero, si non, eso non vai a funcionar. Todo o que acabas de mencionar pode ser resolto polo descenso salvo encontrar ao clérigo. Pero igual O que resto isto nos pode da ser igual. resolto porque podemos descongelar a xente que é pedra, que era a parte 1 da misión, Sí? e fastidiar os de arriba, que vai ser a consecuencia do descenso de Camaradas. Igual nos estamos flipando con cobrar un plus. Porque non se joden os de arriba. Porque os de arriba non querían que estuveran de pedra. Explícome. Non te explicas. Non. Camaradas, vamos a dormir Vamos a dormir porque estamos un pouco e pagos. mañá pola mañá é un novo día. A tope. Veña. Mañán, cedo, A noite sempre trae... A 7 da mañá en pé. Veña. Como aladas, te tardísimo. Reflexiones. Xa ordeñei as vacas, xa lles din de comer as Que quicas. 5. Pois unhas horiñas. Pois non as oriñas. As logo. 5. Ai. Por certo, de quen é este conexo? Meu. Aí está, é de quen é este hamster? Xa sabía que xa te conoces. Toma, é vos, Va, genial. Agora falas con eles. Porque non podo. Como non pode? Non. Dixéchesme que non tiña posibilidades de falar cos animales. Pero co teu Pero sí, con teu joder. sí. Hombre, pois a ver. Amiguis, conténnos. Que nos contan?
Vai o teu conexo primeiro. Ola, atopei ao clérigo. Pois non me esperaba esa voz para nada. Está arriba nunhas montañas con as vistas de la hostia. Rodeado de cascadas, a verdade que é un sitio moi bonito. Eu casi me quedo. E que está facendo? Cosas de clérigo. En plan? Non sei, cando vin estaba cos ollos cerrados roncando. Cosas de clérigo. Ya ves. Entonces, que facemos con él? Ten cuidado, está custodiado por un ogro. Un ogro. Ela non me quería deixar pasar. Temos que levarlle o curo ao alcalde, non? Sí. Temos que ir por partes. Creo que primeiro temos que dormir, logo temos que secuestrar ao alcalde de Vila Arriba, logo temos que pedir o desexo, despois de pedir o desexo temos que baixar a Vila Ten que abaixo. haber unha forma máis fácil. Pode ser. Chicos, Estou de acordo. Non me fai falta conseguir o clérigo, porque se pedimos o desexo para que a xente se despetrifique, xa non fai falta o clérigo. No, pero no plus económico que nos dá o alcalde. Pero- Pois xa está. Pero non- si ese cura xa non ten utilidade, xa non o vai non querer, non que nos va a pagar, non va a pagar. El cura ese se lo vale para follar, non me jodas. Por que non será o curo o top? E por que non te disfrazas do cura e finximos que fun eu, convertín a toda esta xente de volta en persoa e logo marchamos. Claro, pero é que a mellor non me deixan marchar. Un segundo, señor Hamster, danos tempo a ir a buscar o cura e baixar. Vale, está como a... As horas de campo. Podemos ir en cabalo. Eu deixaría o do clérigo A ver, en Barbei. Como sinades que é crucial para o final da historia. E non fomos. pero estamos todos locos Eu por estou un cansa, plus, por un Pero plus. se non Eu podemos, estou cansa. podémonos dividir De min tamén. eses casos non me solucionan nada. Podémonos dividir. Que se non cobramos o plus O sea, tampouco pasa me parece nada. increíble que Pero a ti non te apetece darlle de hostias a un ogro? Eu quero darlle hostias a moita xente, pero a paz é o meu camiño. Eu non teño máis que dicir. Dormimos. Dormimos. O druida lechuga vaise dormir co seu casuauca e invitaos a dormir na súa cabaña. A súa cabaña ten un fogar no medio e ao redor pois palla e tal, onde podes abrir os vosos sacos e dormir cácidamente. Huele ben, huele a ruda e a aromas silvestres non dulzóns, é un olor agradable, mentras que as faíscas que saltan da lareira traen un cheiro a loureiro que acompaña os soños. Dormides, descansades, se alguén quer facer algo de noite, se non, amanecemos. Amanecemos, non? Alguén quer facer algo de noite? No, diría que non. Mira, necesito, vale, que pidas un deseo agora que vai dar las 12. Porque vai dar las 12. Canto que irades das, non? Sí, ás 12 vas a pedir un deseo. Ese deseo, No, todos los domingos pido un deseo a las 12. ese deseo vai ser despetrificar a todas as persoas que hai en Vila de Mira, baixo. abaixo. Sí? Vale, Capturaches a idea. perfecto. Genial. E como penitencia, cando che pregunten, vas a decir que en Vila de Arriba vades a perder todas as riquezas. Todos os desexos, todos os desexos. Todos os desexos que pedistes, menos este. Ay, Capturache a idea.